Por suposto que sí. Ter relaciones sexuais durante a menstruación pode ser unha experiencia moi placentera, pero temos que ter en conta unha serie de cuestións. É fundamental a comunicación e o respeto, xa que non todas as persoas se sinten cómodas mantendo relacións sexuais durante a menstruación. Por medo, vergonza ou hixiene, ou incluso hai mulleres que sinten molestias ou excesiva sensibilidade durante eses días. Por tanto, debemos respetar os límites e as preferencias de cada persoa. A lubricación tamén diminúe durante esos días, polo que é importante utilizar un lubricante adecuado. Tamén é moi importante a hixiene. Lavade os xenitais antes e despois e utilizade unha toalla para non manchar a superficie que utilicedes. E por último, é máis importante, si que existe risco de embarazo durante a menstruación, polo que é imprescindible o uso de métodos anticonceptivos.